Triunfos de Chapela e Ares na Liga A. Rianxo firmou o quinto posto en Mugardos e Cedeira deixa atrás a Puebla na Liga B, logo de impoñerse en Ribeira. Nova fin de semana con moita emoción na Liga Galega de Traiñeiras. A Liga A viviu unha dobre xornada con diferentes triunfadores, aínda que as embarcacións da comarca non firmaron as súas mellores regatas. A competición arrancou o sábado coa disputa da oitava bandeira con Celle de Mugardos, que foi en formato contrarreloxo polas condicións do mar. Isto provocou que Ares non pudera enderezar a embarcación, polo que tivo que saírse en estacha, o que implica unha sanción de 10 segundos. Este castigo foi clave, xa que Ares e Chapela estiveron moi igualadas. Ares firmou o mellor tempo, pero a sanción fixo que Chapela ondeara a bandeira. Rianxo foi sexta, Urme oitava e Cabo última. E o domingo foi a quenda da 42 bandeira con Cello de Moaña. Coa súa condición de invicta, perdido o día anterior, Ares refíxose e conquistou a súa sexta bandeira da temporada. Venceu en Moaña con remontada incluída. Chapela foi novamente segunda e Tirán completou o podio. Nunha regata na que Rianxo entrou no oitavo lugar, Urme no undécimo e Cabo no último. Ares mantén o liderado da clasificación xeral, onde Rianxo é quinta, Urme oitava e Cabo de Cruz undécima. Na Liga Femenina competiuse tamén en Mugardos o sábado, onde estaba en xogo a sexta bandeira feminina reganosa. Nesta ocasión, o triunfo foi para Chapela Wofco, segundas foron a Remeira de Salgado Perillo e completaron o podio as decesantes. Rianxo rematou quinta e Cabo da Cruz no derradeiro lugar. Na xeral, segue a dominar Chapela, seguida de Cesantes e Perillo, mentres que Rianxo é cuarta e Cabo da Cruz sexta. Tamén houve xornada na Liga B, coa segunda bandeira masculina con Cello de Ribeira disputada o domingo. Era a cuarta regata e contou cunha gran afluencia de público. A teneira local competiu na primeira manga e conseguiu o quinto mellor tempo. Cedeira volveu a gañar unha fin de semana máis, o segundo posto foi para Chapela e o terceiro para Puebla. Na xeral, Cedeira domina a clasificación e avantaxa a Puebla, segunda, en 3 puntos. Chapela completa o podio e Ribeira é cuarta.